A Xunta facilita a obtención do certificado sanitario exixido polo ISM para poder enrolarse nun pesqueiro. Faino a través de cursos para conseguir esta titulación de forma gratuita. A Consellería do Mar traballa da man das confrarías logo de que os responsables das entidades manifestaran as dificultades que había para obter o certificado sanitario exixido polo Instituto Social da Marina para poder enrolarse nunha embarcación. O departamento dirixido por Marta Villaverde está a impulsar unha serie de formacións para que as persoas que queiran traballar nun pesqueiro poidan obter este permiso. Onte estivo na sede de Seforgasa, onde se clausurou un curso de seguridade básica. Un curso organizado por motivo da necesidade manifestada por algunhas cofradías de renovación desta titulación, deste certificado, por causa de, había unha necesidade de que parte da flota de bastantes tripulantes non tiñan a posibilidade, porque non estaba contemplado por parte do ISM organizar a corto plazo este curso. Entonces, a Consellería do Mar organizamos varias edicións para dar cobertura a esa necesidade manifestada, sobre todo por as confradías de Rianxo e de Vilanova. Sabemos que despois de consultar con outras, coas federacións, hai máis nesta situación, co cal organizamos a través dos nosos centros algunha edición e os outros por fora, outros contratados, para dar cobertura a que estes tripulantes poidan ter ese certificado. Renovar esa formación necesaria para poder embarcar. É, unha manifestación máis, unha evidencia do compromiso do Goberno galego co sector marítimo pesqueiro. Cursos cos que tamén se quere favorecer o relevo xeracional, invitando aos máis novos a apostar polo sector pesqueiro. A aposta pola formación do Goberno galego é clara. Invertimos moitos medios e facemos moitas accións para intentar incentivar a quen quere entrar no mar que entre e, sobre todo, formar e seguir formando e mantendo a tripulación que está ahora mismo tanto nos barcos como na acuicultura. O relevo generacional é un tema transversal, é un tema complejo, pero este curso é un curso xa destinado a xente que xa está no mar, é un curso que é necesario que a xente renoven esos títulos e non podemos esperar a organizar a unha programación a largo plazo. Villaverde sostén que a Consellería cubre con estes cursos unha necesidade vital para os traballadores do mar. Dar cobertura inmediatamente a unha necesidade das confradías, unha necesidade que xurdiu agora por unha mala programación, ao mellor, da formación que normalmente organiza o ISM. É unha evidencia de que estamos en contacto directo coas cofradías e nos comunican as súas necesidades e nos intentamos, na medida da nosa man, dar cobertura para que as tripulacións non estén en terra por culpa dunha formalidade que se pode solventar coa organización dun curso. Esta formación que rematou onte foi impartida no Servizo de Formación Galego e Salvamento, Seforgasa, situado na Pobra do Caramiñal. Temos dúas edicións, a Vilanova e máis a Rianxo, é un curso de sanitario inicial, son 22 horas de curso, organizámoslo xunto cas cofradías, foi todo feito pola Xunta de Galicia e pola Consellería do Mar. Moitas gracias á conselleira tamén por vir aquí. Puxémolo en fin de semana no Nazareno, que pideuse que se fixera canto antes para poder despachar as embarcacións, e fixémolo viernes, sábado e domingo en horario que eles mellor lleveu, e despois lunes, martes, miércoles e jueves poñéndollo polas tardes para a cofradía de Rianxo. En total, e grazas á colaboración do Goberno galego cun custe cero para os participantes, xa se levan impartidos 13 cursos deste tipo no que vai de ano, o que permitiu a capacitación de 197 traballadores.